asiste a un ejemplo das plantillas que temos. Sadas algo máis para nenos de máis avanzada edad, porque xa ten palabras. Como vedes, ten moitas palabras en moitas casillas. Vos podedes construir destas plantillas iguales según as ideas que teñades. A única condición que teñen que ter é que os cuadrados sean de 10x10, para que o robot ande un cuadrado de cada vez que se lle dá unha orden. E nada máis. Despois, as ideas son vosas. Un exemplo que poderíamos facer, pois, desde a salida, pois, dixille ao neno que colla na mesa un tebeo e que lle leve a papá. Entonces hai que buscar primeiro a palabra mesa, despois tebeo e despois papá. Entonces que faja o recorrido, primeiro ca man, a donde ten que ir o robot, e que conte, pois, unha casilla para diante, pois para o lado para girar, agora unha, dúas, tres para diante, lado esquerdo, para diante, e xa chega papá. Se collemos o robot, vamos probar. Primeiro encendémolo, témolo encendido, e agora facemos un exemplo. Dámolo unha casilla para diante, despois que gire, agora unha, dúas, tres para diante, está en tebeo, agora que gire a esquerda, agora unha para diante, e agora xa pretendemos que chegue o robot aí a papá. Ves? Como vedes neste ejemplo, puxamos un cabaliño detrás que vai, debía ser ao revés, o cabaliño que tirara do carro, e nese caso xa xogaríamos co robot e co cabaliño, pretendendo que o cabaliño chegase un pouquiño máis adiante e deixar xusto ao cabaliño na etiqueta de papá. Isto é unha idea que se nos ocorreu agora, é un dos moitos exemplos que podedes facer vos nas vosas plantillas ou con estas mesmas.